vamos dar ahora as semifinais de Mario Kart. Vais a facer unha no escenario principal e outra dentro para forrar un pouco de tempo. E chamamos o escenario principal a Lois do Campo, Manuel Corral, Laura Conde e Artur Cés. Tamén pedimos que vayan cara ao interior do palco a Eduardo García, Bruno Ferreiros, Marcos Fernández e Javier Méndez. Estas semifinais que vamos facer unha no escenario principal e outra dentro da carpa para axilizar un pouco este proceso, para chegar a unha final un pouco máis rápida, que ainda quedan o torneo de Brawl Stars. Sabemos os 4 participantes preparados neste escenario principal. Veremos que nos depara esta semifinal de Mario Kart que vamos a transmitir aquí. Vemos xa colocándose, queda pouco para que comece a semifinal que veremos. A outra poderá ir ver dentro da carpa para que lle interese. E aquí de momento seguimos preparando esta semifinal. Carreira interesante. Agardamos unha carreira interesante que ambos que os 4 participantes sexan o máis rápidos posibles, que cheguen o antes posible a meta e a ser posible cada un máis cerca do outro que sexa posible. Acabamos de ver un espectáculo que se podría decir nas semifinales de FIFA, esta final de FIFA. Esperamos ver o mismo agora nesta cámara que temos aquí para os casters un pouco, se nos podemos chamar así. Temos os premios das finais, temos aquí unha figura, a verdad, bastante bonita. E aquí temos un libro. Veremos quen quere levar isto, quen vai ser o máis rápido dentro do circuito para poder levar estos premios. E agora, os xogadores que están xa preparándose, nuns momentos comezaremos esta semifinal e temos ordenados os xogadores por orden de chamada. Temos na esquerda, comezando, Lois do Campo. Ao seu carón temos a Manuel Corral, súa dereita, Laura Conde, e para rematar estes 4 xogadores temos a Artur Cés. Destos 4, solo 2 van chegar a esa gran final, outros 2 saerán do encontro que, repito, temos dentro da carpa e que decidirá os 4 finalistas que poderán pelexar por estes premios que temos aquí, estes premios espectaculares. Sabemos a pantalla do Mario Kart, cada un vai poder escoller o seu personaxe. Veremos tal vez un pouco isto, un pouco como dicilo antes, as camisetas de España, ¿no? Un pouco sorte, tal vez, ¿no? Un pouco vemos 3 superstición Yoshis e un Toadette. Parece que a Toadette quedou un pouco marxinada, non? Eu a verdade é que tamén son bastante de Yoshi, tamén é o meu corredor favorito. Certa preferencia, Sí, sí. Certo favoritismo, igual un pouco marxinado, veremos. Porque tal vez dé a sorpresa, diga, eu non xogo con Yoshi, pero vou chegar a final, así que por lo menos temos asegurado un Yoshi na final, non? Eso que nos levamos nesta semifinal que estamos vendo aquí nesta pantalla de Rensho Gaming. Vemos unha Toadette que non opta tanto por velocidade, opta máis por un vehículo que acelere moito, que sexa máis lixeiro. Veremos aquí a selección do Grand Prix, insisto, para os interesados. A outra semifinal xógase ao mesmo tempo dentro da carpa. Decidirán os finalistas á vez. Se alguén quere estar facendo un pouco de zapping, non? Dentro da carpa, na outra semifinal, podes ver esta pantalla, escoitarnos a nós, non? Tampouco está tan mal. E xa estamos dentro da mina de Wario. A primeira carreira deste circuito, este Grand Prix. Vemos os xogadores. Vai comenzar a carreira, vai comenzar a semifinal. Veremos este inicio que é moi importante. Vemos que arranca en cabeza o Yoshi blanco, é o que leva a dianteira dos 4 participantes. Vemos que están moi igualados. Cuidado, primeira caída. Vemos arriba a esquerda, primeiro xa, terceiro, cuarto e quinto. Estánse intercambiando os expostos. Vemos a Yoshi negro que quedaba algo máis rezagado, pero parece que recuperou cedo. E agora vemos como o Yoshi vermello ponse en cabeza. Moita carreira por diante, non? Sí, seguido moitas tamén. voltas. Outra caída do que iba primeiro. Colócase o segundo, non perde tanto, pero queda primeiro o Yoshi branco, que comezaba moi ben. Tiña tal vez un pouco
quedou un pouco rezagado, ¿no? E agora volveu a recuperar. Primeira volta completada para o primeiro clasificado do momento. Veremos como acaba isto. Moita carreira por diante, pode pasar moitas cousas. Veremos tamén ese uso de habilidades, non? Moi importante neste momento. Unha concha azul que pode cambiar todo o transcurso desta carreira. En que sea un Grand Prix, a primeira carreira e sensacións son moi importantes, tal vez, non? Si, vemos tamén como é unha puxa constante, quizás entre o Yoshi negro e o Toadette, o Yoshi vermello e o Yoshi blanco, que parece que son os que máis preto están entre eles. Agora van todos na cabeza, van collendo os 4 primeiros postos, o que podría ser agardable de 4 semifinalistas, non? Temos aquí os 4 en fila, que se diría, non? Os 4 están pensando por ese primeiro posto. Eses puntos do primeiro que son moi importantes, comenzar en cabeza, e vemos que ten a carreira bastante encamiñada. Yoshi branco, veremos como acaba isto. Outra vez intercambia esos postos. Terceiro para Yoshi vermello, segundo para Toadette. Ven aí, vemos unha concha azul. Veremos a onde chega eso. Pode cambiar esta final de carreira. Ollo, porque aí ven, impacta. E veremos que efectos ten isto, non? Que de momento non pilla o primeiro posto, bastante ventaxe por súa parte. Unha concha azul que non lle vai facer moito dano. Vemos que se recupera Vendela. Tamén podemos apreciar como dos participantes, 3 deles optaron por unha moto, só un deles, o Yoshi vermello, preferiu un e xa coche. temos o primeiro achegado a meta, o segundo que está preto, ollo que recibe un golpe adelantado no último momento, ollo por esa pugna por o segundo posto. E adiantada no último intre. Último segundo, Toadette que consigue ese segundo posto importantísimo. 12 puntos na primeira carreira. Non sei se Toadette, ¿no? Que tal vez parecía un pouco que estaba aí como apartado. E temos os 2 primeiros finalistas, que son Laura Conde. No, ainda temos... Cuidado, temos todo o Grand Prix por diante. Isto que non é unha carreira de velocidade, un maratón. Maratón para os que lle guste correr. Xa empezamos a segunda carreira directamente, circuito arcoiris. Veremos se Yoshi branco consigue manter esa vantaxe, non? Que parecía moi clara no primeiro circuito. Unha concha azul que non lle facía prácticamente nada. Dicía, bueno, ti lanza, que eu recupero. Acabo primeiro cómodo, 5 segundos sobre o segundo, e non teño ningún problema. Outra vez. Vemos outra vez a Manuel Corral en cabeza. Supremacía de Yoshi branco, non parece neste momento. Este intre é primeira volta completada. Non moi por atrás Yoshi vermello. Esto que tal vez comezou a querer un pouco máis frouxa. Veremos se consigue remontar a última en pasar esa línea de meta. 7ª posición, pero vemos que estas habilidades neste Merocar poden facer que todo dé a volta, non? Sí, tamén vimos na carreira anterior. Agora Toadette vai a última dos 4, pero vimos tamén na partida anterior que tamén empezou un pouco máis rezagada e terminou adiantando no último intre da meta. Sí, ollo, porque ese adiantame. Ollo, outra vez cae. Non se nos a mellor carreira. Outra vez. Vemos agora unha boa remontada. Está pasando por un mal momento, por lo que podemos ver, pero eso non significa a derrota, ni moito menos. Si, vemos agora unha boa remontada que parece do Yoshi negro. O Grand Prix non acaba, ni moito menos. É un primeiro posto. Unha concha azul agora. Pode ser peligrosa, pero ten a bocina e zafadela. E o Yoshi branco que está a punto de chegar a meta outra vez. Outra vez primeiro posto. 30 puntos que fan un océano. Vemos agora a puxa man a man que estaba entre Yoshi negro e Yoshi vermello. Cae darlle a segunda posición, terceira para o Yoshi negro e Toadette, que non vai sacar nada desta carreira. Despois de unha pugna espectacular no final da anterior, acabamos a segunda carreira. Veremos como termina isto, non? En la que da Grand Prix. Vemos aí 30 puntos que parecen un mar de puntos, non? Neste momento, segunda carreira, segundo podio seguido, segundo podio cómodo. Cuidado. Estamos vendo un Yoshi blanco bastante superior nas dúas primeiras carreras, que non significa tampouco nada, porque sempre se pode pegar unha remontada. Veremos nesta terceira carreira, non? La Yoshi branco se desinfle, que de último. Tamén vimos unha Toadette impresionante na primeira carreira que quizás se pinchou un pouco na segunda. Veremos o que fai nesta. De momento Yoshi branco
que decide facer caso omiso ás nosas palabras es comezar primeiro esta carreira. Parece moita velocidade, pilla o atallo. Cuidado, colle distancia. Parece imposible remontar isto, non? Sí, parece que Yoshi Blanco xa ten un pase, pero bueno, nunca se sabe cando un se pode caer, nunca se sabe... Falamos de imposibles, non? Acabamos de ver na semifinal de FIFA o Madrid City. Se queremos falar de imposibles, vimos dun exemplo máis que claro. É primeira volta xa para Yoshi Branco, unha vantaxe que parece irremontable, pero veremos. Tudeto ahora que vai terceira. O Yoshi Vermello que queda un pouco atrás. Vai estar moi interesante esa pugna polo segundo posto. Segunda Toadet. Vemos agora a internada que acaba de facer pola cara interna o Yoshi negro para adiantar a Toadet, que había adiantado pola banda externa anteriormente, agora queda un pouco máis rezagada, seguida de cerca polo Yoshi Vermello. Bueno, parece xa que o primeiro posto xa casi sobra decilo, pero polo segundo vai haber unha lucha casi grecorromana por ese segundo posto. Terceira volta xa para Yoshi Branco, que recibe dúas conchas casi a terceira seguida. Eso vemos agora a Toadet que co cohete ponse en segundo posto, seguida de cerca polo Yoshi negro, e este seguido a continuación polo Yoshi Vermello, que tamén busca un posto nesa final. Outra vez como no primeiro circuito, non? Todos en fila india, pero vemos unha superioridade, xa leámoslo dicíndolo todo Grand Prix, pero é que está se vendo que está xogando cómodo, pode facer filigranas se quere, que está a punto de chegar a meta, vai consolidar a súa terceira victoria consecutiva. E veremos ahora a pugna polo segundo posto. Vemos agora a segundo posto que xa parece finiquitado. Terceiro para Yoshi Branco, Yoshi Vermello que vai chegar quinto. Veremos esa tabla de puntuacións agora, non? Parece que Toadet demostrou nesta carreira que o anterior pinchazo non foi máis que iso, que non foi... Esa pugna, un punto de diferencia entre cada xogador, quitando o primeiro. Veremos a onde chega isto, porque vai ser interesante, polo menos. Parece que Yoshi Blanco xa ten o posto garantizado. E directamente a seguinte carreira, esta carreira que pode ser decisiva para ese segundo posto. Yoshi Branco que tal vez vai pola perfect run, non? Que se diría, vemos todos os agora Grand Prix. unha arrancada boa do Yoshi negro, que se pon en terceiro posto e alcanza xa o segundo. Vimos como saiu con moita forza. Recordamos que solo separa un punto pola pugna ese segundo posto. E ese segundo posto, recordemos, dá un pase a final. Un punto que pode separarte de quedarte nesta semifinal moi reñida ou chegarse a final. Hai que pensar por estos espléndidos premios que temos aquí, ¿no? Con sí, podemos ver que a Toadet pésalle sempre na arrancada, quizás ese pequeno impulso de velocidade que lle falta a personaxe. Xogadora de remontadas, ¿no? Tal vez. É que un xogador é un personaxe aguante, un personaxe que non é rápido, pero que vaille ben a distancias longas. Vemos ahora Yoshi Negro, que di un pouco a min ese segundo posto, gústame moito, sírveme para pasar a final, e vai pensar por el, vai segundo, primeiro indiscutible, outra vez sorpresa para exactamente ninguén. Yoshi Branco con unha vantaxe insultante incluso, porque vemos que está correndo como se fora a súa casa. A semifinal non lle puxo presión ninguna, quere os 5 de 5 no primeiro posto, e veremos agora, porque outra vez en fila india. Toadet, que xa falábamos antes de que tiña comezos un pouco frouxos, pero que na carreira larga tiña moita velocidade, moita remontada. E vemos, cuidado. Quizás un resultado que agora mesmo non lle sirve, pero que vemos como agora empeza a adiantar e empeza a buscar o seu posto. Ollo con ese desperfecto el Yoshi Vermello que ponse na sexta posición. Cuidado porque esta pugna, un pequeno detalle aquí pode costar a clasificación a final. Ollo con esa concha azul, veremos se fai moito estrago, parece que non. Vemos nas tres pantallas o castelo un pouco escuro. Vemos agora a Toadet que pilla un pouco máis o sitio, busca ese sitio na final, pero queda un pouco rezagada. Final para Yoshi Branco, por certo. Ollo, Toadet en segundo posto, terceiro para Yoshi Negro,
Cuarto para Yoshi Branco. Parece que vai acabar así. Vai acabar así. Vai acabar así. Veremos a toda a puntuación. Outra vez un punto de diferencia. Un punto que separa a clasificación da non clasificación. Vemos que cunha carreira tal vez da que me dá un pouco frouxa, non? Do que falamos, esa remontada, ese aguante, sí, ese ímpetu de loita que lle dá o segundo posto de clasificación a final. Sí, xa se falaba de Toadet nas distancias longas, como aguanta ben as carreiras, como empeza frouxo e vai collendo distancias cos primeiros postos. E acabamos de velo como unha remontada así de último instante, como vimos na primeira carrera. Pero cuidado que Yoshi Branco mete medo. Sí, Yoshi Branco parece un claro candidato a levar a final. Un xogador... 4 de 4 en finais, non? En un xogador postos. moi destro, con moito xogo, con moita destreza, que vemos que pode tomar o seu tempo, que pilla todos os atallos posibles. Vemos aí os nosos finalistas e veremos esa Toadet que empezou un pouco de underdog, non? Un pouco de tapada, un pouco de... Víamos 3 Yoshis, un Toadet, e mira onde está Toadet. Na final, conseguirá dar a sorpresa. Aí vemos os participantes. Veremos esa máis variedade de personaxes tamén, non? Un pouco de narrativa, que se diría neste momento, non? Si, xa vemos os dous finalistas do primeiro grupo e do segundo, do interior da carpa e do exterior da mesma, que agora se van a enfrentar na nosa pantalla grande, que na nosa gran final. Que decidirá o ganador deste torneo e o ganador destes premios que temos por aquí. Estos Funko Pops espectaculares. Sí, a verdade que son moi bonitos, levábamos eu para casa. Bueno, cuidado, cando me quiten a cámara van a ter que estar vigilando. Temos os participantes, os protagonistas desta gran final que loitarán por estos premios. Veremos que pasa. Dicía antes, esa narrativa de underdog, ¿no? De infravalorado, gusta moito, non? Sí, vimos como partió un pouco de marginal, non? Aí cunha personaxe diferente, non? Vemos agora, sigue con ese Toadet. Vemos un Lemmy como novedade. Dous Yoshis, un Lemmy, esa Toadet. Personalmente a miña favorita. Sí, tampouco é ninguna sorpresa, a maioría de Yoshis. Fin de cabo é un personaxe rápido, un personaxe bastante todoterreno. Veremos, acaban con esa personalización. Vemos aí que vai escoller. E veremos outra vez dos Yoshis. Yoshi Branco, os equipos, que parece un pouco o claro favorito, non? Pero veremos, porque nestas competicións depende moito tamén un pouco un pouco osado dicilo, pero un pouco mental, non? Sí, tamén. Esas remontadas de Toadet espectaculares para conseguir ese segundo posto, sacándolle un punto ao terceiro e 2 puntos ao cuarto. Tamén vimos grandes corredores na semifinal do interior da carpa que poden tamén sorprender. Aquí vimos con moita claridade a destreza de Yoshi Branco, tamén de Toadet, pero bueno, non hai que descartar porque claro, son ambientes diferentes, son rivales diferentes. Veremos o gran escenario, esta primeira carreira que vai comenzar. Veremos, Yoshi Branco manterá esa potencia que tiña. Veremos que fai, non? Veremos se quere ir a polo pleno. Parece que non nos equivocábamos agora con Yoshi Branco, que xa se pon en primeiro lugar. Outra vez. Toadet segunda. Confiamos en ti. Underdog, infravalorado. Sempre gusta esta narrativa, ¿no? Sí. Un pouco escondido, tapado. Sí, que de repente... Ese personaxe, como xa dicíamos, marginal, non? Que parte frente a 3 Yoshis e que parece que fai caso omiso ás esperanzas que se tiñan dela, sobre todo despois da segunda carreira, que pareceu bastante desfavorable para ela, e como se repuso do golpe. Pero non te das conta, de repente, esta terceira, están aí, están pelexando, e non hai que valorar as carreiras polo inicio, porque sabemos que Toadet experta en remontadas, 2 remontadas seguidas que lle sirven ese pasas finais. Vemos agora un Yoshi Branco que parece que non vai baixar o ritmo, non vai quitar o pé acelerador e sigue primeiro. O Yoshi amarelo que acaba de chegar desta semifinal da carpa, vemos o segundo, sí, Lemmy terceiro, Toadet cuarta. Veremos como termina isto. Un Yoshi amarelo que empezou un pouco mal a carreira, que vemos que se quedou un pouco rezagado ao principio, cos choques, e que se repuso rápido do golpe, que vemos que agora xa empeza a coller o segundo lugar, que parece que está pelexando,
inda que a bastante distancia do primeiro posto, pero bueno, seguido sempre de cerca, seguido sempre pola mira. Esa concha vermella que fai estragos en Toadet. Recordamos última volta, ponse primeiro Yoshi amarelo. Vimos como se parou o Yoshi blanco porque estaba seguido da concha azul. Veremos, está aí a meta, veremos que pasa. É a primeira carreira que leva Yoshi amarelo. Todo branco que viña dunha dinastía prácticamente, sí, non? Nesta semifinal no noso escenario, vemos que agora aparece un competidor. Sí, quizás vimos agora como quizás cometeu un error. O pararse, veu que viña a concha azul, decidiu frenar, decidiu que lle adiantase o corredor do Yoshi amarelo e como quizás lle perxudicou porque... Este sexto posto de Toadet que non preocupa, visto na semifinal, porque vemos que pode sacar carreiras espectaculares de repente, unha remontada de cun derrape sacar o segundo posto, a sacar puntos de onde parece que non había, e vamos xa directamente ca segunda carreira desta gran final. Vai comezar esta pugna entre Yoshi amarelo e Yoshi branco que vai ser unha final preciosa. Vemos un comezo que Yoshi amarelo ti brillaches aquí neste stage, eu a lo bajini na carpa, sí. Estou aquí, primeiro gañador, e creo que é en primeiro lugar. Parece que xa andábamos cantando a victoria do Yoshi branco e vemos como chegou o Yoshi amarelo e dixo cuidado que aquí estou eu, que eu veño dar pelexa tamén. Non me coñecedes, cuidado conmigo, porque teño moita pelexa para dar. Sí. Ese atallo espectacular de moitas mans. Vamos agora en fila os 4 participantes. Yoshi branco que tal non está acostumado a ese segundo posto, non lle gusta. Vendo a súa recámara, dúas conchas vermellas, veremos que pode facer con elas. Parece como sigue de cerca Yoshi amarelo, parece que lle está buscando a retragar con esas dúas conchas. Aí vai esa concha, parada co plátano, parece... Vemos como conecta coa cuncha. A segunda, cuidado, que pode coller carrilla. Agora que está sigue moi lonxe, pero non alcanza. Outra concha vermella que pode ser moi perigosa para o Yoshi amarelo. Non estamos falando nada de Lemmy ni de Toadet, pero están aí. Están aí. Un pequeño detalle, un derrape mal feito, unha habilidade mal tirada que pode decidir esta segunda carreira da gran final. Veremos agora moi preto os 4 participantes. Puntos moi importantes na segunda carreira. Unha segunda carreira que vimos que na anterior semifinal de aquí non foi fulminante tampouco, non? Remontouse despois, pero veremos que vamos a estos participantes. De momento demostrando un nivel grandísimo por algo. Vemos agora a cuncha vermella que alcanza, pero dalle co plátano e o Lemmy pilla o segundo posto. Final adiantado por Yoshi blanco que queda no segundo posto. Primeiro posto para Yoshi amarelo, que parece que está aquí para quedarse. Sí, parece que con estes 30 puntos así empezou o Yoshi blanco na anterior semifinal. Parece que é unha distancia grande. Estas dinastías tal vez das que falábamos, non? Quizás obriga a Yoshi blanco a presionar máis. Agora estivo cerca de quedar no terceiro posto, unha adiantada no último intre contra o Lemmy, pero bueno. En pausa, nin dilación, vamos para terceiro circuito. Veremos. Yoshi branco que di, estás na miña casa, peta antes de entrar. Pero vemos que outra vez vemos que ya alcanza amarelo moi solvente, non? Sí, vemos como agora ya alcanza unha cuncha ao Yoshi branco que lle deixa un pouco máis rezagado dos outros 3 participantes. Vemos Lemmy tamén, cuidado con Lemmy. Non estamos falando nada do participante que saiu da semifinal interior da carpa, pero está en un segundo posto, non fai moito ruido, pero está aí. Sí, vemos como xa antes lle pelexou o segundo posto o Yoshi branco, como agora parece que pilla distancias con el, como están na puxa ou un pegado ao outro. Quizás que agora lle acaba de cohibir un pouco a cuncha verde que ten o Lemmy a hora de adiantar. Cuidado con esto, un golpe que parecía duro para Lemmy, recomponse. Vemos agora adiantada e outra Yoshi branco, esa concha que é boísima para mandar Lemmy ese cuarto posto. Pero tamén vemos como leva algo de distancia.
o Yoshi amarelo, Bueno, e aínda Yoshi que seguido amarelo cerca. un pouco o seu, non? Sí, bueno, Primeiro posto, o que nos comodidade. leva acostumado nesta final. Cuidado con esa concha. E agora pillo o primeiro posto. Yoshi Branco que di fala de comodidade, que estou aquí, collo o primeiro posto. Veremos que fan ahora nesta última derradeira volta deste circuito. Yoshi Branco que busca esa remontada, ¿no? Bueno, estamos vendo constantemente unha puxa entre os dous participantes, o Yoshi branco e o Yoshi amarelo. Ollo Lemmy aí pegado ao Yoshi amarelo. Lemmy que di sí, espera, con Cha Vermella que é o segundo posto. Quizás algo que favorece bastante o Yoshi branco, que parece que agora está líder en solitario, que parece que estábamos falando de Cuarto posto para Yoshi amarelo. Cuidado con esto, porque aquí, se non quedas primeiro, buscas puntuar ao máximo, tal vez, non? Sí, parece que agora estamos falando Outro moito. golpe, e Lemmy que acaba de irse ao sexto posto. E chega a meta, temos o primeiro posto do Yoshi branco, que Parece volve que vai entrar o que nos terceiro, tiña acostumado. segundo no último intre, Yoshi amarelo que parece sobrevoando o circuito. Vemos E rasca que- eses 12 puntos importantísimos. Vemos como aí está o primeiro posto pelexado a 3 puntos do segundo, neste caso o Yoshi branco, que pelexará por poñerse na cabeza nesta última carreira. 3 decisiva. puntos que recordamos. O segundo posto dá 12, o primeiro dá 15. Ponse xa en primeiro lugar o Yoshi branco, parece que lle gusta este circuito, xa pillou primeiro atallo. En segundo lugar vai Lemmy, terceiro posto para o Yoshi amarelo e en quinto posto a Toadet, que parece que nos estamos olvidando un pouco dela, pero está facendo tamén carreiras espectaculares. Sólidas, diríamos que sólidas. Pero ahora estamos ante unha situación dun posible empate. No caso de que Yoshi Branco quede primeiro, Yoshi amarelo quede segundo, estarían empatados a puntos. Sería un final fatídico, que se diría, ¿no? Pero cuidado con Yoshi Branco, vai en terceiro posto, primeiro para Yoshi amarelo, que di, está disparando de mí, casters de pacotilla, pois aquí estou, primeiro posto, impoñéndome neste último circuito, e veremos que pasa. Sí, parece que non lle gustou a idea do empate, o Yoshi branco que pillou, o Yoshi amarelo que pillou rápido, agora a caída do Yoshi branco que pode perxudicarlle seriamente. Claro, eu penso, teñen un pouco de favoritismo polos que xa viron, pero claro, eu veño aquí, veño da carpa, sen que me mira moita xente, pero tal vez é o mellor. Non mira un pouco aquí tapado. Sí, quizás un pouco que pasou na final de FIFA con Joselu, non? Que apareceu así Claro, da tapado. nada e... Nun último intre, diste, bueno, non vai cambiar moita cousa. Parecía que o Yoshi Branco tiña unha supremacía, non? Nese momento. Pero ese amarelo é o Joselu do Mario Kart, podemos decir. Sí, podríase dicir. Vemos agora como pilla a cabeza. Pilla cabeza Yoshi Branco. Parece que a nadie le gustan nuestros comentarios, porque cada vez que decimos algo, pasa ao contrario completamente. Si acabamos tal como estamos ahora mismo, iremos a un empate. Sí, quizás vemos os outros dous participantes. Outra vez tocou falar para cambiar os postos, efectivamente. Bueno, Veremos. Ainda queda un pouquiño nesa última volta, veremos como finaliza. Parece que imos ter que estar falando todo o que resta de carreira do primeiro posto para que se siga adiantando. Veremos porque, esas mufas, ¿no? Que sería ahora. Sí, parece que... Pero parece que vai agora chegar a meta. na recta final. Vai chegar a meta, vai chegar o Yoshi amarelo. Temos campeón, temos ganador de este torneo. Unha pelea intrepidante, non? Por ese primeiro posto, de primeiro segundo a primeiro, intercambiamos esos postos, non? Un pouco de un para ti e outro para min, pero no momento decisivo, nesa última volta, última carreira, non? Que di, vou quedar primeiro, deixate de desempates, que quero gañar xa. E aí estamos. Vimos agora unha puxa cinguida, non? Entre un Yoshi branco e un Yoshi amarelo, que parece que por un momento podría sorprender o Yoshi amarelo nas últimas dúas carreiras, pero ao final o resultado esperado das dúas primeiras. Pedimos aquí un aplauso para os finalistas. Yoshi amarelo que chegou un pouco, decía, tapado, non? Decía, bueno, xa que estou aquí, vou gañar esos premios que temos aquí en cámara. Espectacular esta final. Lemmy e Toadet, nosos favoritos, tal vez quedar un pouco... Costollese un pouco seguir ese ritmo,
Deses Yoshi, esa supremacía de Yoshi da que falamos ao principio. Esta- 3 Yoshi tiñamos na primeira semifinal. Esta última carreira quizás foi a peor dos outros dous participantes, quizás o no que máis rezagados estiveron. Unha pugna espectacular para ese primeiro posto. E tamén vemos como Yoshi Amarelo remontou. Vale, vamos a facer agora unha pausa de 5 minutos e vamos ca última das finales deste torneo, Brawl Stars. Veremos a ver que pasa.